Hoxe, o Bloque Nacionalista Galego imos trasladar ao Parlamento de Galiza a demanda da veciñanza de Saiáns para que dunha vez por todos se remate coa discriminación que sofren o non ter beiravías nin sendas peonís no tramo da PO 552 que atravesa a parroquia de Saiáns. En todo o percorrido da PO 552 dende Vigo ata Baiona existen ou ben aceras, ou ben beiravías, ou ben sendas peonís, por as que os peóns poidan camiñar con seguridade e sin que corra risco a súa integridade. A parroquia de Saiáns, xunto con un pequeno tramo na parroquia de San Miguel de Oia, son as únicas que non contan con absolutamente ningunha medida de seguridade para os peóns. E a veciñanza de Saiáns leva tempo demandando que se construan beiravías ou senda peonís para poder camiñar dunha forma segura por esta PO 552. E o Bloque Nacionalista Galego hoxe trasladamos esta petición á Comisión Segunda do Parlamento de Galiza. Agardamos que o Goberno galego dunha vez por todas remate con esta discriminación e que a veciñanza de Saiáns poida camiñar segura por esta estrada Camposancos, por esta PO 552. A situación do tramo da estrada de Camposancos da PO 552 que atravesa as parroquias de Saiáns e de Oia é máis unha evidencia do total abandono por parte da Xunta de Galiza do Partido Popular no que ten a ver co mantemento coas condicións das vías, das estradas que son de titularidade autonómica na cidade de Vigo. En pleno 2024 vemos como a veciñanza de Saiáns e de San Miguel de Oia se teñen que literalmente xogar o tipo ante a ausencia de beiravías, de sendas peonís, o que supón un grave risco para a seguridade viaria. Nesta altura, dende logo, non ten ningún tipo de xustificación que o Partido Popular insista en non atender unha demanda veciñal tan importante, pero tamén temos que lamentar que o Goberno Municipal, que o Concello de Vigo, non teña tampouco movido un só dedo para urxir a Xunta de Galiza a dar resposta a esta demanda. Falamos de algo tan básico como dotar de beiravías ou de sendas peonís de espazos para o tránsito seguro das persoas, unha vía con unha altísima densidade de tránsito, unha vía moi utilizada por parte da veciñanza tanto de Saiáns como de Oia e que, dende logo, o BNG a través da nosa deputada Carmela González, a través das iniciativas que temos formulado no Parlamento de Galiza, o que vamos a exixir é que se poña fin ao castigo por parte da Xunta do Partido Popular en contra da veciñanza de Saiáns e de Oia.